Pois xa non queda. Eu vendo, pero é buenísimo, é de verdade non quira. Ten María Jesús, mira, coja dela. Si non, eu guardo, que debe venir. Ella sí siente lo que niño. No, yo no. Ah, no, ahí no. Vamos que ella te va a quedar fuera. No, ahí Ahí está Pilar. Pilar. Secretaria de Estado. ¿Quién es ella? La presidenta del Congreso. La presidenta de Cámara. Me lo han dado. Sí, que te muy bien. Ay, Víctor, no me sacas La secretaria de Estado. pero la Hai que tamén falar. Juan Carlos. No, a jefa da casa. Sí, a sobrinha dela, sabe? Sobrinha no, tía, ¿sabes? tía, bueno, ella es la sobrina, ya nos hemos entendido. Se hai unha a maiores teño que levala, que Cati cobrou unha. Ahora esto como está. Vale. Eu tamén choro, cando non me alumea meu ben, eses teus ollos, eses teus ollos, cando non me alumea meu ben.
Vale, entonces vamos cantar entón. Moitas gracias. Vamos cantar hoxe para rematar o acto no que participa o coro municipal de Xos do Mar, a canción que moitos coñecedes, que é unha canción dedicada a todas as parroquias do Concello de Camariñas. O sea, bates o hilo, o sea que sin problema ningún. Camariñase, a ponte do Porto, onde o río vai, pase niño onde o mar. Quero ir alá, cantar o socorro, e cruzando a ponte escoitar o murmurio da auga pasar. Camariñase, arobe camelle, que coñéceme a bravura do mar. Quero ir alá, onde as ondas nos van descubrir a maxia que gardan as pedras da casa de mar. Camariñase, un balcón caro mar, que no aire trae, arrecendo de sal. Camariñaste, brancas velas o sol, que o vento fai ondear sen cesar, onde o cabo vilar. Camariñase, agras de Xaviña, que tamén escoita do mar o rumor. Quero ir alá, subir valadares, contemplar na tarde toda a fermosura de Reiro Sorpor. Camariñase, parenteiro e cordón, que do fío fan un encaixe sen par. Quero ir alá, onde as varilleiras, e facerlle un veo a Virxen do Monte con outro non vai. Camariñase, un balcón caro mar, que no aire trae, arrecendo de sal. Camariñaste, brancas velas o sol, que o vento fai ondear sen cesar, onde o cabo vilar, que o vento fai ondear sen cesar, sen cesar, onde o cabo vilar. Boas tardes a todas, a todos. É para min unha honra dar comezo a esta nova edición da Danza Rosa de Camariñas, unha xornada moi especial coa que conmemoramos o Día Internacional contra o Cancro de Mama, en a que toda a nosa vila se une para mostrar forza, esperanza e solidaridade. Antes de nada, quero saludar con agarimo e gratitude as persoas que hoxe nos acompañan. A delegación de as Islas Baleares, coa que Camariñas mantén un lazo de irmandade e amizade fondamente arraigado. A alcaldesa de Algaida, gracias pola túa presencia, polo vínculo humano e cultural que continúa unindo as nosas terras. A secretaria de Estado de Seguridade, que con orgullo recibimos hoxe en Camariñas. A presidenta do Congreso dos Deputados, cuxa presencia neste acto é un símbolo
do compromiso das institucións coa loita contra o cancro e coas causas que nos unen como sociedade. Moitas gracias de corazón por estar aquí e acompañarnos en este día tan significativo. Hoxe Camariñas vístese de rosa. É unha color que simboliza moito máis ca unha causa. Representa a loita, a valentía e a dignidade das mulleres que cada día enfrontan o cancro de mama con forza e con sorriso. A danza rosa é unha homenaxe a todas elas, as que loitan, as que superaron a enfermidade e tamén as que quedaron no camiño, pero que seguen presentes en cada paso, en cada aplauso, en cada arco que se ergue nesta plaza. Esta é unha tarde para recoñecer a súa coraxe e a súa capacidade de transformar a dolor en esperanza. Porque detrás de cada pano rosa hai unha historia de superación, unha familia que acompaña a unha comunidade que apoia. Quero agradecer de corazón o traballo da Asociación Española contra o Cancro que nos axuda a visibilizar esta causa e a lembrar que a prevención, a investigación e o acompañamento salvan vidas. Quero agradecer tamén a todos os veciños de Camariñas, sempre dispostos a colaborar, a participar e a convertir cada iniciativa solidaria nun símbolo de unión e orgullo colectivo. A camiseta que levamos hoxe coa frase Camariñas, un mar de piques, é máis que unha prenda, é unha metáfora da nosa identidade. As mulleres de Camariñas sempre soubemos tecer con fíos finos e firmes, e hoxe seguen facendo redes de apoio, redes de afecto e redes de esperanza. Esta danza é o reflejo desta enerxía femenina que move o mundo, e hoxe todas xuntas demostramos que cando as mulleres se unen, nada é imposible. Gracias ás mulleres de Camariñas, mulleres de Baleares e ás mulleres de todos os lugares que hoxe estades aquí, por ser exemplo de forza, de dignidade e de amor pola vida. Con todo o agarimo declaro inaugurada a Danza Rosa 2025, que cada paso que deamos sexa unha mensaxe de esperanza e de futuro. Quero agradecer tamén especialmente ao coro municipal por acompañarnos sempre hoxe en todas as actividades, especialmente a Asociación do Cáncer de Camariñas neste caso, que sempre están disponibles para cada acto que facemos. O Concello dona 200 camisetas que elas venden e son para a causa do cáncer neste caso no cáncer de mama, pero eles van para a provincial. Sí, para a investigación do cáncer. Sin máis, gracias a todos por vir, e cedo a palabra a Pilar, que é a presidenta da Asociación do Cáncer de Camariñas. Buenas tardes a todos. Despois do que falou Sandra, pois quédame poucas palabras que poder decir. Es un honor para todos la presencia de la presidenta del Congreso de los Diputados, doña Francina Armejol, apoyando esta causa, y a toda su comitiva. Hoy es la quinta danza rosa. La primera fue en 2018. El significado de esta danza es por el Día del Cáncer de Mama. Necesitamos la ayuda, compromiso de toda sociedad, porque los retos que plantea el cáncer nos afectan a todos. No sabemos lo fuerte que somos hasta que ser fuertes es la única opción que tenemos. Todo lo recaudado va destinado a la investigación en general. Somos muchos los que conseguimos vencer de momento el cáncer. También muchos los que quedaron en la lucha. Hoy voy a recordar a alguien que luchó con mucha fuerza durante 9 años, que estuvo siempre en la danza. Era mi hermana. Para todos ellos os pido un momento de silencio y nos van a tocar una pieza este señor.
Agradecer al Ayuntamiento su apoyo y colaboración con esta causa. A nuestra alcaldesa Sandra, a Encarna, a Begoña, gracias de todo corazón. Y a toda la Corporación Municipal, a la Junta Local Diana, Teresa, Eva, Carmen María. Esto es un trabajo de equipo. Sois el pilar de la asociación. A nuestra nueva colaboradora, Chloe. A Carmucha, nuestra socia número 1. Aguas Cándido, siempre por apoyarnos y colaborando. Gracias, Cándido. Al Teatro de Camelle, al Grupo de Gaitas y muchísimas gracias. Al Coro Municipal, a todos, en nombre de toda la Junta Local, muchísimas gracias por apoyar esta causa. Coño c'è un gancio después o querés grabar con las coñas aquí después? Mira, ponche aquí. Vale, ponche aquí. Cóllele así por diante. Si no, pide relevo, ¿vale? He oído hablar mucho de él, maravillas. ¿Cómo lo propuso? Claro. Fueron 25 años de alcalde, o sea que lo hizo súper bien. Concha es la viuda de Altiz. A ver, siempre. ¿Qué más da un adiante contra? Ela foi bom assim. Normal, depois já vai. Vamos logo. Quem marca o paso, nós? Marcamos o paso ou o baile? Entonces, vamos así, veñen detrás de nós. Perfecto, vamos logo. Vamos. Vamos logo, viña, vamos. Perfecto. ¡Viva!
Iseles, con forza. Perdoni por esto. Lucas, saliendo. Ahí va, ves. Playeras abajo. Ay, que está difícil. Víctor. Non se entendía. Ocurre también. Sí. Ai, anos, tem nada. Apartamos todos.
Que vai polo medio. Pero vamos a nava e vestido turres a bolsa de estes que veñen a domames. Sí. Aí. Eu sabes que se me van os ollos, pois dono. Pois dono.
Ven aquí. ¿A dónde vas? No, espera. ¿A dónde vas? É o que pasa.